Sobre un acantilado en Foz, consérvase un dos primeiros poboados escavados na costa cantábrica, o Castro de Fazouro. O asentamento foi construído entre os séculos I e II nun lugar estratéxico, na punta do Castro, na parroquia de Fazouro, con espectaculares vistas sobre o mar. No xacemento duns 700 metros cadrados, descubríronse 9 vivendas de estrutura cuadrangular, agás unha ovalada. Algunhas edificacións manteñen restos de bancos de traballo apegados na parte interior dos muros. As zoas exteriores aparecen lousadas ou con restos de pavimentación. É posible visitalo libremente. O acceso é doado, sitúase na baixada este da praia de Area Longa. A pé de excavación, un panel informativo facilita todos os datos para facelo percorrido. Polo seu indubidable interese histórico e arqueolóxico, o Castro de Fazouro foi declarado no ano 2017 Ben de Interese Cultural, un referente para o coñecemento e a difusión da cultura castrexa.